copa. Ola, perdoa, podesme deixar pasar? É só coller unha cousa. Veña, pasa. Ola, dígame, que lle poño? Póñame un pouco deso que ten aí, que ten moi boa pinta. Nunha bolsa de papel, por favor, para que non afogue. Sinto, deben ser alucinacións túas. Pero iso que me sinalas xa se acabou. Non me queda tempo para venderche. Entón vostede xa rematou, non? Presentía isto. Ponme o mesmo en bolsa de plástico. Aquí ten, moitas grazas. Seguinte. Hostia. Depresión, voy a berrar unha voz dende as aulas dun colexio. Depresión, tras os muros da prisión de quen sempre estivo preso. Depresión, detrás da